Pontevedra tampouco renunciará este ano ás festas de verán. O Concello xa traballa na programación para esta época partindo da fórmula do ano pasado, cando se celebraron máis de 300 actividades sen sobresaltos a pesares da pandemia. Nós estamos traballando coa hipótese máis desfavorable. Visto como vai a situación epidemiolóxica neste momento, estamos traballando coa hipótese de poder celebrar actividades cos mesmos aforos e coas mesmas condicións que se celebraron o verán pasado. Para compensar as limitacións de público, o Goberno local ten previsto iniciar antes a programación. Así, moitas propostas desenvolveránse xa en xuño, un mes antes do habitual. Ademais, volverán a apostar polo sector cultural galego. Con eso tamén estamos inyectando recursos nun sector económico fundamental que é o sector cultural, porque vai haber cine, vai haber teatro, vai haber música, vai haber danza, vai haber moitísimas actividades, todo o que ten que ver con ese sector, pero logo tamén ten un retorno económico importante en outros sectores da economía local, como pode ser o comercio, a hostelería. O igual que o ano pasado, as actividades serán descentralizadas. Os escenarios da Praza de España, Alameda e Ferrería sumaránse outros como as pistas de Campo Longo, a Parda ou os Gafos. En canto ás atraccións, polo de momento terán que agardar. A día de hoxe, tal como está a normativa, non se pode facer, porque significa ter un perímetro totalmente pechado, con acceso absolutamente controlado do público a ese perímetro, cunhas limitacións de aforo aproximadamente do 25% por cada unha delas, e aforo completo. Silva tamén foi prudente sobre a edición deste ano da Feira Franca. A edil explicou que aínda é cedo para avanzar que sucederá, xa que as condicións epidemiolóxicas do mes de setembro poden ser moi diferentes ás actuais.